Coa implantación das novas tecnoloxías chegaron tamén novas ameazas. Unha delas é o acoso ás mulleres a través das redes. O BNG de Caldas lanzou unha campaña para denunciar este tipo de ataques cada vez máis habituais a través do teléfono ou do ordenador. Segundo denuncian, moitas veces as víctimas caen na trampa, confundindo o acoso coa atención. Temos homes falándonos constantemente, non lle contestas hoxe, non lle contestas mañá, xa non lle contestas por non contestar mal e ao mellor dentro de 3 meses volveche falar. E hai moita xente que incluso eso considera atención cando é acoso. Ou non estar todo o día pendente co móvil na man, se non tes 5 mensaxes da tua parella, consideras que hai que non te quere e se tes 5 igual deberías pensar que é acoso e non atención. Os nacionalistas tamén deseñaron uns cartéis con 2 conversas reais nas que o acoso é evidente. De feito, estas son conversas reais, o que pasa que cambiamos os nomes e os números de teléfono para que non se visen, pero son conversas completamente reais, conversas que nos pasan día a día, porque cada vez somos máis conscientes do acoso nas rúas, do que é un piropo e do que non o é, pero creo que faltanos tamén concienciarnos do que é o acoso nas redes. Para afondar no asunto, o Bloqueo vai organizar unha xornada de portas abertas o vindeiro sábado en Caldas. Nese encontro van participar diversas persoas que darán o seu punto de vista sobre esta problemática. Unha delas é a concelleira de Igualdade da cidade de Pontevedra, que esta mañá participaba na presentación dos actos na sede dos nacionalistas pontevedreses. Carme Fouces avanzaba hoxe que a súa intervención vai estar centrada nas conquistas feministas ao longo da historia. Quería enmarcar un pouco que son as conquistas feministas, que se foi facendo ao longo de todos estes anos ata onde chegamos. A mí me gusta moito transmitirlle a xente moza que está arrincando en todo isto, que teñan un pouco de perspectiva histórica, que non crean que cando veñan as eleccións imos votar pois porque benévolamente alguén decidiu que podíamos votar. Os actos deste sábado arrancan ás 7 da tarde, aínda está por concretar se van celebrar no auditorio ou na Biblioteca de Caldas.